punto nin se foi destruído ou non, pero aquí non vamos a dicir que é mentira porque senón xa se nos fode o invento da festa. Teríamos un problema, creo. É dicir, nós dentro deste castelo houvese unha resistencia por parte dos irmandiños, por exemplo, que entraran e quixeran manterse aquí, non o sabemos. Apareceron puntas de flecha. Corramos un tupido velo despois deste comentario. Exacto. Pero bueno, se non houve resistencia daquela, houve a hoxe, entonces hoxe co asalto ao castelo sí que temos ese espírito de resistencia do povo, e desde aí pois case 30 anos o Castelo de Vimianzo convertiuse en símbolo de resistencia xa non contra os señores feudais, senón contra outros problemas dos tempos actuais e do presente, que pois sempre en todas as representacións teatrales do Salto Castelo pois se intenta facer símiles, leváronse aquí pois as injustizas cos desafiozamentos dos banqueiros como nobres actuais e outros temas medioambientais e demais que tamén se levaron á mesa nas representacións teatrais. Así que o Castelo de Vimianzo tamén foi escenario, neste caso, de resistencia ou símbolo de resistencia nese sentido tamén por parte do povo. Despois hai unha cousa cos castros que me acabo de recordar que é moi interesante, que ten que ver un pouco co momento da conquista romana. Durante moitísimo tempo nós non tiñamos moi claro como fora a conquista romana en Galicia e cal era o papel que xogaron os castros nesa conquista, porque pensade nun corpo lesionario pois atacando tras Outeiro, non? É dicir, 3.000 señores contra a pequena comunidade labrega que vivía ou nas barreiras ou en Trasouteiro, é dicir, nos castros desta zona. Non sabemos ben que sucedeu, pero si sabemos, hai unha serie de evidencias moi interesantes que nos falan de como as veces os castros poden ser de resistencia, poden ser o contrario, poden ser non sei se de opresión, pero poden volverse noutra dirección. Cando chegan os romanos aquí, se ti miras o que pasa a Galequia, se ti miras o que pasa no norte de Portugal ou na zona de Ourense, os castros continúan. E non só eso, cando chegan os romanos, as murallas vanse máis gordas, máis monumentais, como máis espectaculares, máis fortes. Cando ti chegas ao occidente de Galicia, desaparecen todos os castros xusto a coincidir coa conquista. É dicir, todos os castros que hai aquí deixan de ser habitados. E non sabemos a onde vai a xente. É dicir, non se atopan, é dicir, en Ourense, por exemplo, sí. En Ourense sabes que cando se abandona o castro, a xente se vai vivir por debaixo do castro. É dicir, eso sabemos. Se nos vamos aquí e vemos o que pasa en Baroña, en Borneiro, en todos os castros excavados, todos os castros da vosa zona deixan de ser habitados no cambio de era. Lembremos que a Guerra de Conquista... É dicir, non hai como unha transición, non hai como unha reconversión como hai en algúns castros de Lugo ou cousas así. Efectivamente. Todos os de aquí desaparecen. É dicir, que faríamos? E no cambio de era. E un misterio moi grande que hai, é dicir, porque temos moitísimos castros excavados, máis ou menos excavados nesta zona, que nos permiten sabelo. E todos colapsan. Pois eso, lembrade que a Guerra de Conquista se dá entre o ano 26 e 16 a.C. E aquí cerca de Vimianzo temos dos campamentos romanos. O de Cornado, que está aquí no sur, está en Negreira, e temos un ao norte que está na Laracha, en Arteixo. E había máis, e temos outro máis. É dicir, hai unha serie de campamentos vindo cara a esta zona. O que non temos son as evidencias de violencia. É dicir, pero si sabemos que aquí non queda ninguén dentro dun castro no cambio de era, e non sabemos a onde vai parar esta xente. Entonces, o que noutro sitio se multiplica, é dicir, esas murallas, e a xente parece que como mundo romano se volven ricos, as casas se fan máis monumentais, aparecen moitas estatuas de guerreiros, aparecen os torreóns, se fan máis grandes, e diste, pero que pasa, non? As murallas non eran para defenderse, se ora hai unha pax romana, porque esas fan máis grandes, non? E aí sí que pode xogar a idea simbólica de representarse forte, non? Pero, sin embargo, aquí se desvanecen, se derruben. E este é un misterio que queda aquí. Se me podes preguntar o que queirades desto, pero non podemos chegar moito máis alá deste misterio. Pero parece que, como que as comunidades de aquí non reaccionaron ao poder romano da mesma maneira que se reaccionou na zona de Lugo ou na zona de Ourense, ou sobre todo na zona de Portugal. Por certo, se en algún momento tedes algunha pregunta, levantade a man adiante, vale?
porque, a ver, xusto ademais estamos falando da nosa zona que nos xera moito máis interese, entón, se queredes preguntar algo, adiante, se non deixadelas para o final. Hai que facer preguntas, vale? Eu aviso. Como credes que foi cambiando tamén esa simboloxía das fortalezas grazas sobre todo á literatura e tamén á ficción? Sei que estamos para falar de libros, pero a ficción veu despois. Como foi cambiando esa idea das fortalezas como vinculadas á resistencia ou á opresión, poder, todo iso que puxen en riba da mesa antes? Bueno, que dicimos aquí, eu creo que aquí a clave, por exemplo, para a forma na que nos miramos a un castro, que o miramos como un espacio defensivo e fortificado, cunha aldea dentro, todo ese mundo vendo do século XIX, que cando se empeza a construir a historia de Galicia no sentido moderno. Entonces hai un señor que se chama Manuel Murguía, que está moi conectado desde o punto de vista de lecturas e se dá conta de que hai toda unha cultura aquí e que quere vincular a Galicia co ámbito do mundo celta. É dicir, que é unha forma de decir que Galicia non é un espacio periférico ni marginal, sino que parte dunha dinámica máis grande, non? Entón, con él, como historiador, con Pondal como versificador que colle, se inventa os castros, se inventa reis, se inventa guerreiros, o guerreiro Brandomil que está enterrado na Arca da Piosa, non? Sí. Na Piosa, no guerreiro Brandomil se inventa todos estos e nace unha idea do castro como un espacio. Pero quería contar unha historia que da xenialidade que tivo esta xente a facer isto, porque en Galicia somos superlocalistas. Entón, eu, por exemplo, veño ahora da Bretaña, de Francia. En Francia todos os mitos nacionais pois son Xoana de Arco, que está vinculado a unha cidade, o rei tal, sempre son individuos que están moi vinculados a un campo de batalla ou algo así. En Galicia eso non funciona así. En Galicia o símbolo da nosa identidade galega moitas veces é o castro da zona. Por eso Galicia é o lugar de Europa Atlántica, e isto volo dou asinado porque ademais o temos mirado, con máis metros excavados de castros. Non hai nin Inglaterra, nin Francia, nin nada, que en tantos metros todas as vilas queremos ter un castro, cada un quere ter o seu. Porque ademais é que o temos. Entón a xenialidade que tivo esta xente foi decir, nós non podemos inventarnos unha historia na que hai un héroe que é de Lugo, porque todos os de Vigo non lle van a facer nin puñetero caso. É dicir, entonces que ocurre? A xenialidade foi que descubriron algo que todo o mundo tiña na súa aldea, que era un castro. Entón todo o mundo acababa compartindo o mesmo, que o castro. Todo o mundo, con fin dos verdes castros, todo o mundo ten un castro, sabe o que é. Se en vez de eso fose Gran María Pita ou Gran Señora que te queremos, o resto da xente pasaría de Coruña, desa historia de Coruña. É dicir, pero a gran xenialidade foi eso. Entón, de alguna forma eles marcaron a partir de aí a forma na que nos vemos os castros. Entonces, cando miras a literatura galega, case toda a literatura galega, o que fai é unha cousa moi divertida, que menos 2 ou 3 novelas geniais, o que fan é narrar o momento de encontro cos romanos. É dicir, ninguén se pon a narrar un castro. Hai moi poucas novelas que contan, pois, imagínate, un thriller, un asesinato nun castro, non? Ou unha vida, ou un enamoramento nun castro. Todas as historias contan os momentos finais, os momentos de confrontación, os momentos de resistencia, boa parte desas novelas. E son moi poucas, son as que son capaces para min de madurar. É dicir, bueno, vale, pero que temos moitísima información que podemos aproveitar. Dice, vamos a intentar preguntarnos como era alguén que se enamoraba nun castro. Que pasaba aí? Ou se hai un asesino nun castro, quen investiga o asesino? Todo vira precisamente alrededor da resistencia. Da resistencia, sí. En cambio, castelos, Manu, a visión literaria, se ti se lle preguntas a un neno, ao final os castelos vincúlanse con príncipes e princesas. Sí. E despois, volvendo ao localismo, dependendo da vila, pois xa temos outras ideas e levámoslo a outros terreos, pero a literatura influiu moitísimo na visión que se ten dos castelos. É que, especialmente en Galicia, explicar un castelo, sobre todo ou para un neno ou para unha persoa de, non sei, de Salamanca, pois é un contexto totalmente diferente, porque a un neno, primeiro que se vai dicir precisamente é se aquí vivía unha princesa, se aquí vivía un príncipe, todo a raíz dos seus contos, dos contos e dos dibujos animados, de todo o que foron vivindo o castelo como ese lugar no que hai príncipes azuis e reis. E despois tamén unha persoa de Salamanca dicía, porque a min xa me ten pasado aquí como guía, cando chegamos arriba de toda a Torre de Homenaxe, aquí é donde miraban a ver se venían los moros.
Entonces, claro. ¡Wow! Bueno, claro, pero Claro, a imaxe que tiño dos castelos, para empezar, dicían, pero isto é moi pequeno, aquí non servía para se viña unha invasión, non servía para nada. E claro, que un castelo non servía para iso aquí en Galicia, por lo menos nesta época. Claro, porque hai esa visión da reconquista, ou a visión desa conquista cristiana frente aos musulmáns, e os castelos nese caso pois servían para iso, asociado á coroa de Castelo ou tamén a reis ao final. E nós aquí, en cambio, especialmente volvendo ao tema dos irmandiños, é como que os reis, a pesar de que houve reis galegos con infancias en Galicia, e bueno, que tiveron moita relación con Galicia, sobre todo na Idade Media, os reis cada vez tocan menos Galicia, os castelos desvincúlense máis da imaxe real, e aquí os castelos, pois, incluso, que enlazando o que decías das ideas que se crean no resurdimento do espírito nacional galego, pois a quen tomamos como referencia non son os dos castelos, sino os que tiraron con os castelos. Entonces, os castelos non se identifican ca cultura galega como pode pasar en Irlanda ou nas Illas Británicas, que sí que os castelos é parte da súa identidade nacional. Eso, hai un tema con eso que é moi interesante, de como moitas veces non aproveitamos a veces todo o potencial, porque, por exemplo, para mí sería moi interesante poder identificarlos, e ademais creo que nos contaría tamén cousas a identificarnos coa xente que vive aquí dentro a veces e tal. Por exemplo, teño aí un libro que fixen hai anos, Vento Chuvia, que polo paso aí, non me perdades que me queda ese exemplar, é dicir, casi non hai exemplares, pero un exemplo foi un libro que fixemos alrededor dos deuses de Idade do Ferro, porque en Galicia temos a inmensa sorte de que hai moitísimos deuses da Idade do Ferro e que están asociados especificamente con castros, e temos nos últimos anos un montón de achados arqueolóxicos que nos falan alrededor de como funcionan as murallas, por exemplo, e todo iso que fixen nese libro foi contar a historia de 10 deuses dos que sabemos, bueno, bastantes cousas, pero que a xente non os coñece. Por exemplo, Rebe, que era o deus principal, Cosue, que hai aquí un montón de áreas en Brandomil, Berobreo, Navia, Lúgobe, son todos deuses galaicos que coñecemos pola epigrafía, que coñecemos moito máis do que se coñece en outro sitio deuses, e o que intentaba era de alguna forma contra a ficción. E o que fago aí, relacionado coa resistencia e coas murallas, é que, por exemplo, unha cousa que está aparecendo nos últimos anos moi bonita, por exemplo, no Castro das Travesas en Carral, pero tamén en Leixón, aparece unha especie de fosos que non son para humanos, nin para bichos. Son para seres que non sabemos quen son. Que é un rollo moi guai. É dicir, aparecen, hai castros que teñen fosos que cando os fixeron, nada máis faceros, os taparon. Pero cada certa distancia, nese foso que taparon, enterraron unha especie de depósito ritual. Entón, te das conta de que esa muralla que está para defender e para delimitar un castro tamén tiña un sentido de protección para seres que non son deste mundo. Entonces hai depósitos, e cada vez que se escava un castro, e en esta zona tamén en Mallou pasounos algo parecido, en Carnota, cada vez hai máis castros que se van encontrando que, xunto coa defensa que teñen para humanos, teñen unha defensa para outras cousas, que é algo fascinante e que tamén nos cambia moito a modo do que entendemos unha muralla. Por exemplo, outra cousa que nos fala da muralla como un espacio de resistencia contra máis cousas que puramente a violencia normal, é que hai mogollón de murallas castrexas castros que nas portas dos castros están cheas de pedras de seixo, ou teñen enormes pedras de seixo, que son esas pedras. Sempre digo que hai unha especie de secta, e seguro que algúns de vos pertencedes a ela, unha secta secreta en Galicia, que é a secta que ten nas esquinas das casas ou no alto das casas ten posto unha pedra de seixo, e cando te lle dis, por que tes unha pedra de seixo aí no alto do tellado? Non sei, eso estaba por aí, era sabes. Pero non cho din, non? Bueno, pois ese tipo de proteccións contra algo invisible tamén están nos murallas dos castros, e creo que tamén é interesante falarnos de que a xente tiña unha idea do mundo pois moito máis complexa, digamos, do que a veces pensamos.
para ter todos un castro que telo como símbolo, sabemos moi pouco sobre eles. Volvendo ao tema literario, tamén queríamos falar un pouco do traballo literario que se fai desde Cherincas e desde o asalto ao castelo, man. E aquí, por aquí temos a Michel, que é a persoa pois, que sempre estivo aí tirando para que esa dimensión cultural do asalto ao castelo e o programa literario neste caso pois nunca se perdese. Tense feito desde a Asociación Cultural Cherincas pois moitas obras de artistas locais, desde fotografía, poemas, agora nesta última edición un certame de microrelatos irmandiños que se poden consultar na página web en asaltocastelo.gal, e tamén banda deseñada, onde se fixo unha historia propia de banda deseñada ambientada en 1468 pois, por parte de Rubén Rial sobre como sería ese momento en Vimianzo no que se está preparando cando ven que todo o Reino de Galicia se estaba conquistando por parte desas xuntas das irmandades. Así que eso, invito-vos a que se non coñecedes estas obras do asalto ao castelo, pois que lle botades un ollo. Eso, aí queda o spam, deixámoslo feito. E vou cambiar de tema radicalmente porque imos ir a algo máis recente, bastante máis recente. A Guerra Civil e as fortalezas como símbolo de resistencia tamén nesta etapa, porque ademais neste castelo ocorreu algo que é digno de contar e que moita xente non sabe. Ademais, comeza ti, Manu, e contanos esa historia de como o castelo tamén foi un símbolo de resistencia durante esa etapa. Como ben dicías, os castelos teñen moitos séculos detrás e van vivindo moitas épocas diferentes, e aquí o castelo de Vimianzo pois, foi tamén símbolo de resistencia un pouco inesperado. Isto foi en 1936, cando o goberno local decide que este castelo vai deixar de ser unha casa de vacacións abandonada xa nese momento, que era dos descendentes do poeta precisamente Evaristo Martelo, entón deciden que isto vai ser a nova casa do Concello. Pois digamos que era o seu programa electoral, vai ser esta nova casa do consistorio, e tamén no seu entorno vanse crear determinados servicios públicos como un matadoiro, un lavadoiro e demais, unha plaza de abastos, teríamos unha plaza de abastos incluso, e bueno, este proxecto ao final pois non se leva a cabo polo que imaginades, aínda que realmente cando o 18 de xullo se dá o golpe de Estado por parte de Franco, aquí o que fai o goberno municipal é intentar continuar ca normalidade republicana. Aquí a Vimianzo, pois eles ainda seguían sendo o goberno local, e hasta a véspera do Apóstolo, máis ou menos, que foi un día clave, eles utilizan, de feito, a expropiación do castelo para evitar un enfrentamento directo. Entre quen? Pois aquí en Vimianzo acabanse de reunir da izquierda republicana, de outros partidos da Frente Popular, dispostos a ir cara a zona de Zas a enfrentarse con armas e demais a falanxistas que estaban en Zas, e incluso pois, camiñar rumbo a Coruña, que esa Coruña pois, estaba tomada polo bando franquista. Entón, para evitar que houvese ese enfrentamento directo, aquí cámbiase o rumbo, en vez de ir cara a Zas, dicimos, no, vamos a quedar en Vimianzo porque vamos a facer un acto especial no que vamos a expropiar o castelo. Entón, directamente vamos a facer ese acto, e aquí portando unhas bandeiras no alto da Torre do Homenaxe, pois colleron a bandeira nacional, e iso dice incluso por periódicos afíns ao bando franquista, porque era a bandeira de España nese momento, a bandeira da republicana, a bandeira socialista, a bandeira comunista, van ondear aquí no castelo. Iso debía ser pois increíble, non? Ver esas bandeiras rojas nun lugar que pouco a pouco pois, se vai tomando por parte dos bandos franquistas. De feito, aquí a parroquia de Vimianzo, o cura apoiaba a Franco, xa desde o inicio, desde antes do propio golpe de Estado, así que nese momento tan tenso este castelo vai ser símbolo de resistencia tamén, de ser resistencia democrática e republicana fronte ao fascismo. E bueno, isto como vai a acabar, como vai a resultar? Pois realmente esas bandeiras van ser retiradas pouco despois. Aquí chega un coche da Guardia Civil co teniente Rodrigo Santos, que era desta zona, e manda, despois de reventar a balazos a fechadura, pois retirar esas bandeiras. Curiosamente, hasta o día o xornal a que queda é republicana, ali onde ando, que era a bandeira de España, e vaise perseguir as persoas que fixeran este acto. Isto, pois hai dúas versións. A versión que contan os veciños, Luis Amela, que foi quen recolleu esta historia, pois o que di é que chegaron ali o coche a Guardia Civil á plaza, que era a única que había daquela, a plaza da Iglesia, e ali estaban
o irmán do alcalde, tamén Andrés García Ferreiro, secretario, estaban ali falando cos veciños, era día do apóstol, día festivo, e en ese momento, pois, cóllenos, seguramente, pois, os torturarían ali, tiraron ya a bandeira da República, obligando a que escupiran encima, e xa os levan presos. Nese momento, o alcalde, como estaba na casa, pois, conseguiu escapar, e a partir de aí, xa estivo escapando durante 14 anos, ata que finalmente se acaba entregando. Así que eso, o Castelo de Vimianzo, que despois foi devolto a familia Martelo, neste caso, xa con outra volta, pois foi tamén símbolo de resistencia. É dicir que as fortalezas históricas en noutras etapas da historia serviron tamén como resistencia a posteriori. Xusto temos ademais o teu outro libro que trouxeches, que podedes xa botarlle un ollo por aí. É o único exemplar que tes tamén. Sí, non, nese ten algún máis. Contanos precisamente de que vai o libro, é precisamente relacionado con sí, este tema. Resistencia, sí, porque é unha cousa moi interesante. Bueno, primeiro unha anécdota curiosa é que o primeiro libro da literatura galega que fala da Guerra Civil non agardei por ninguén, chamase así o libro, que era de Ramón de Valenzuela, que viña sendo, creo que tío de Rueda, tío ou algo así, tío de Rueda. É un libro do 1957 que se edita en Bos Aires, no exilio, porque Ramón de Valenzuela era republicano, e curiosamente empeza cando o protagonista escapa para un monte no que hai un guerrilleiro. Ese guerrilleiro, nese monte, está nun castro. Entonces, está nun castro. E por que está nun castro? Pois polo que me contaron a mí en outros sitios nos que en Galicia os castros foron usados durante a Guerra Civil, porque os fuxidos escapaban para ali. Por que escapaban para o castro da parroquia? Porque de repente das conta como fora diseñado e concebido o castro. Porque se estaban no castro da parroquia podían ver todo quen viña polos camiños, é dicir, desde o castro se vían perfectamente os camiños de chegada á parroquia, ao territorio, ao val no que estaba, e se tiñan que escapar, moitas veces escapaban polo río, porque moitos dos castros están aproveitando un meandro dun río ou están cerca, e o castro parece que sempre ten unha vía de escape. Entón, isto a mí me contaron en varios sitios de que os fuxidos utilizaban os castros como unha especie de acocho activo. Pero iso é moi interesante porque despois, nesta novela o que conto é unha aventura inventada, pero que está basada en bastantes en algúns feitos reais, da guerrilla, porque a literatura precisamente da guerrilla sempre representou de maneira como moi pasiva, é dicir, representou como víctima. Héroes anónimos... Efectivamente. Entón, estaba moi interesado en contar unha aventura, é dicir, unha aventura como calquera peli da Segunda Guerra Mundial, da resistencia, porque a guerrilla basicamente era eso, era o equivalente da resistencia francesa ou dos partisanos yugoslavos, era o mesmo tipo de xente, ademais da mesma extracción social, moi parecidos entre eles. Entón, cando me puxen a ler toda a bibliografía, dígame conta de que a bibliografía que hai en Galicia sobre a guerrilla, que é bastante, conta como empeza a guerrilla e como acollen o final, pero casi nunca falan da maneira que tiñen de traballar, dos operativos, da forma na que a guerrilla facía accións, porque a guerrilla non estaba no monte agachada, a guerrilla combatía. E para combater había que dispoñer de moita información, dispoñer de recursos e dispoñer de lugares, que tamén do que quería dicir. Entón, puxen a falei tamén aquí por Vimianzo, porque unha cousa, hoxe en día tendemos moitas veces a pensar que a guerrilla estaba como en montañas, non? Na zona de León, Casallo, toda esta zona, pero aquí na zona da Costa da Morte, en toda esta zona de Bergantiños, houve moitísima guerrilla. E esa guerrilla, aquí non hai grandes serras, grandes cordilleiras. Si había aquí moita guerrilla, porque había moito apoio a esa xente para que esa xente se pudera agachar. E unha paradoxa que me chamou a minha atención é que cando eu falaba ca xente da guerrilla sempre falaban das covas da guerrilla, non? Entón, non aquela cova na que se metía o Foucellas ou que se metía tal guerrilleiro que se metían ali. E sempre a cova máis distante. Pero eu estou convencido que se usaran esas covas, usaranlas unha vez ou dúas veces. Que a guerrilla, se podía, dormía en cama e comía quente. Se podía, que non eran parvos, quero dicir, se podían, pero tiñan esos refuxios. E esos refuxios acababan convertindo os guerrilleiros un pouco como en figuras legendarias como os mouros. É dicir, esa figura que vive nunha cova, que está moi lonxe das aldeas, que está na parte salvaxe, digamos, está na parte salvaxe, e esas covas que continúan na memoria, non, en gran medida, continúa na memoria, que ainda nos queda todo un traballo enorme para poder catalogar todo ese acervo e ver o que hai,
porque hai cousas, incluso, por exemplo, en Pontedeume hai unha base guerrilleira relativamente intacta que se chama Caldo Barqueiro, que foi o último lugar prácticamente de Galicia en ser abandonado pola guerrilla, no ano 51, 25 de xullo de 1951, e un lugar moi inaccesible en ese caso, que aínda conserva todas as cabanas que tiña a guerrilla ali. Pero por esta zona tamén hai sitios, no Pindo hai covas, no Monte Pindo hai covas, todo eso está sin investigar, pero esos son os lugares que quedaron na memoria da xente, e son lugares de alguma forma de resistencia, non son fortalezas, pero si teñen de fortaleza a dificultade de acceso, e na xente o Pindo era un lugar no que a Guardia Civil non entraba. Entonces de repente o monte se convertiu en castelo. Que bonito iso, que o monte se convertiu en castelo. Sí, o monte axudou a xente e se convertiu en castelo. E eu teño recollido moitas lendas que falan de eso. Ai, me acabo de acordar dunha, que é moi chula, parece. Lendas que por detrás teñen seguramente historia real. Por exemplo, hai unha lenda alucinante de que nos fala de como cambia o imaginario cando pasa un feito traumático como a Guerra Civil. E isto me contaron a min no Castro de Socastro, que eso está en Rois. É un castro moi bonito, que ademais foi excavado un par de campañas, ahora está, por suposto, como todos os castros excavados que se abandonan, está cheo de toxo, pero un sitio moi espectacular que está encima da aldea, está a aldea abaixo e encima da aldea. Entón, ali contaronme as vellas, algo que me reventou a cabeza. Resulta que Socastro está como no alto dun val, así que poden ver os camiños bastante en distancia, non? Entón resulta que durante a guerra viñan soldados a requisar os animais para leválos para comer, que son as vacas, os porcos, as galiñas, levaban todo. Entón as vellas me contaron algo increíble. Contaronme que cando vían vir os camións dos soldados, subían todos para o castro cos animais e levan todos os animais para o castro, e os nenos tiñan a orden de poñerlle tapar a boca dos xatos para que os xatos non fixeran ruido, e que o castro facía desaparecer a entrada para que os soldados non os vían. E entonces, que eles de nenos escoitaban os soldados berrar abaixo na aldea e eles tiñen que ter a boca calada aos animais, e o castro pechábase para que non lles levaran a isto. Eso me contaron a min, é unhas lendas máis alucinantes que hai, que teño escoitado, que nos fala que de repente que se mete a Guerra Civil con algo moi antigo que ten que ver con ese tipo de relato de que da fortaleza que se esconde, porque había xa, e iso pude no ver nos mapas, na fotografía histórica pude no ver efectivamente, porque me decía, xa estaba todo a monte, toda a vida a monte, entonces os soldados non sabían que arriba había un castro e non atopaban un camiño para subir. Entonces metían todos os animales dentro e así non os podían levar. E increíble. Resistencia, absolutamente. Temos que ir rematando, non sei se calquera dos dous Manueles ten algo máis que aportar, ou, sobre todo, se hai preguntas do público, que xa vos dixen antes que estades obrigados a facer algunha. Nieves, levantache la van. Non sei se tedes algunha pregunta, algunha curiosidade que queirades saber sobre algún de todos os acontecementos que nos acaban de relatar. A ver, Alejandra Rama. No, falando de unha lenda, hai moito tempo, pero de toda a miña edad, igual manos ademais, e hai unha lenda que di que o Castro de Vimianzo está conectado de alguma maneira co Castro. Non sei se ten que ver con todo isto que falaron de resistencia ou non, verdad? É curioso porque se conecten o castelo máis o castro. Ao final, sí, es cos barreiras. Fortaleza en fortaleza. Sí, incluso había a historia de que, claro, que como estaban conectados, o castelo máis o castro, isto facía que as persoas que estaban no castelo pues pudesen ir polo túnel, salir polo castro e atacarlles os que estaban atacando pola retaguardia. Entonces, de esa maneira, gracias a ese túnel de metro, que sería fantástico, chegas a hojas en línea recta en dúas patadas, pois non encontramos ese túnel. Hai un túnel tamén para o Pazo de Trasariz, ningún dos dous apareciu de momento, pero... É dicir, quedámonos en lenda, logo. Sí, de momento. Alcaldesa, hai que facer aí excavación, a ver se... Non. Serrano, túnel que hai de Serrano con Tobeira, dice que cando se fundiu a carretera. Ese debe ser un canal de auga, sí, non? Sí. Debe ser un cable de auga. Aparecerá ese é real, ese túnel é real, pero debe ser unha mina de agua. Sí, eu teño que preguntar, alguén ten algunha lenda sobre o monte de San Bartolomeu? Porque no monte de San Bartolomeu hai unha fortificación que está sin catalogar,
que é unha fortificación con doble muralla espectacular, pero que posiblemente non é un castro, e posiblemente non se este falando de outro período no que os montes se volveron resistencia, que é o mundo tardo antigo. A antiguidade, é dicir, cando cae o Imperio Romano, é toda unha convulsión, e a xente volve aos castros. É dicir, eses castros que hai que velos, eu creo que hai que velos como son esa casa da aldea que acaba tendo os animais, que ten esos pendellos, que ti vives nunha casa nova, A casa bella. a casa bella. Pois eu creo que a xente tiña o castro como a casa bella. Entón, no século IV se documentan pequenas ocupacións de xente que volve a subir os castros, porque realmente todo se volve tan perigoso que hai que volver a fortificarse. E en San Bartolomeu, donde está a capela, e a capela de alguna forma está falando dese lugar, hai unha doble fortificación que se ve moi ben nas fotos aéreas e no LIDAR, e cando procesas en LIDAR, que é un exemplo de como incluso nun sitio como Vimianzo, que con territorio tan controlado e tal, pois hai cosas que se poden ver, non? E eu quero preguntar se hai algunha lenda vinculada a San Bartolo, se coñecedes algo como... Sí que hai. E curiosamente, no, é curioso, contou tua tía. Ai, Sí, sí. sí. Que unha das Ten nieves levantando a man. Pequeniños nos decían que unha jaliña que salía Ahí está. de Bartolo, que a salía de hojas que encontraban ali no alto de San Bartolo. esa é a historia. Esa é a lenda. É que todos os sitios en Galicia, todos os sitios que son algo teñen un túnel que os conecta entre sí. Hai unha liña de metro, o sea, unha rede de metro por debaixo de Galicia que vai conectando cando che din que algo e sale dun castro, sale dun castelo e sale a tal sitio, ainda que ti non saibas que aí non hai nada, hai algo de memoria. A historia é esa, que había unha señora que levaba as pitas polo Castro das Barreiras, estaban por ali, e un día volví para casa, faltaballe unha. Estuvo busca, non a encontraba, e dali a un día apareciulle unha veciña ca jaliña, e díxolle pois que aparecera no alto de San Bartolo. Así que a jaliña encontrou o túnel. Entonces foi polo túnel desde o Castro das Barreiras e apareceu ali no alto de San Bartolo. Pero ao final, digamos, é como o Castro das Barreiras parece como a estación de como se principal. ¿Cómo se llama? A estación. Picadilly Circus. Parece Sol, Picadilly Circus, total. Elena, que tiña unha pregunta aí. Fai 3 anos, o meu irmán foi a capela de San Bartolo e había unha jaliña dentro da capela e a capela colluna e levou para miña tía. Pero había jaliña realmente. Aquí Pero o día da festa, ou así. Bueno, Ese casete era como ofrenda, realismo máxico, realismo máxico. Algunha pregunta máis? Porque xa teñamos que rematar aí 5 minutiños. Mellor que se estendera, se soubemos máis cousiñas. Moitas grazas aos dous Manueles que nos acompañan hoxe, Manu Rial e Manuel Gago. Por favor, un aplauso para eles. E seguimos coa programación do Vimianzo Mola, que é o nombre máis molón que houbo con calquera evento aquí en Vimianzo. Ala, sodes libres.
quien pida que reciba, aunque Moi boas tardes, benvidos ao Castelo de Vimianzo. Os que lembramos esta fortaleza medio derrubada, aí detrás había unha figueira, estaba isto cheo de silvas, pois congratulámonos de que estas 4 paredes teñan a vida cultural, social que teñen. Seguramente na Idade Media o castelo era un centro de vida social e cultural, e a recuperación deste tipo de monumentos que non sea só un espacio que a xente ven visitar, que mira 4 pedras da volta e marcha, pois debémonos de felicitar que se fagan actividades e que cada vez se fagan máis actividades. Así que hai que darlle parabéns a xente que ven aquí a celebrar este tipo de iniciativas. Aparte que tamén hai que felicitar a todos os artesáns que levan anos e anos dándolle vida a este centro que xa como un centro cultural. Non hai dúbida que o castelo lle dá vida a Vimianzo. Mentres o castelo este, creo que Vimianzo seguirá tendo vida. Ainda que outras cousas desaparezan, o castelo será un punto de referencia que alguén virá aquí, aínda que só sea polo castelo. Non só pola súa historia, que fora o escenario de revolta irmandiña, que aquí estuvera un arcebispo de Santiago preso aquí durante un tempo, senón tamén porque aquí foi escenario de creación literaria. Aquí estuvo Martelo, Evaristo Martelo, que era un poeta recoñecido. Pero aquí viñamos a outra cousa, viñamos a presentar un libro.
A Voz de Galicia todos os anos publica un libro relacionado co autor ou autoras homenaxeado polas letras galegas. Este ano, Xosé Luis Vilela, que deixou de ser director hai uns días, pois decidiu encargarlle este traballo a Patricia Blanco. E eu creo que tivo un gran acerto. Porque o libro de Patricia é unha auténtica homenaxe a Eva Lavandeira, Delfina, a Rosa Casás, a Prudencia, a Asunción Garrido, a Manuela Lema e Teresa García. É unha obra que emociona quen a lea co corazón. E teño dito, incluso outros autores de libros sobre as letras galegas deste ano, que foi o mellor libro das letras galegas dedicadas ás cantareiras deste ano. É un libro cheo de humanidade e un fermoso cadro dedicado ás cantareiras e á poesía oral. Eu preguntaría a Patricia como conseguiches. Bueno, pois vou a intentar responder. Antes de nada, moitas gracias a todos os que estades hoxe aquí. E como conseguín? Pois, a ver, ao primeiro encargo, a verdade, fíxome ilusión, porque se hai algo do que me gustaría escribir sería de mulleres humildes como eran estas, de mulleres de aldea como eran todas elas. Entón, o encargo de primeiras, a verdade, fíxome ilusión, aínda que tamén o collín como unha gran responsabilidade, e a medida que se achegaba a data, pois tamén con bastante medo ou temor a ver que era o que saía de aí. Conseguino, eu creo que é un libro que, aínda que leva a miña firma e dende logo leva o respaldo da Voz de Galicia, diría que é un libro de moitas persoas, non é un libro só meu, é un libro coral de alguna maneira, porque o que aquí figura é froito do traballo e das voces de moitas persoas. Do traballo, porque neste libro tratei de compilar un pouco pois todas aquelas cousas que xa se foran publicando sobre estas mulleres. Está aí José Manuel Fernández Pensado, que é autor dun dos libros referenciais destas letras, As vellas de Mens. E tamén, porque aparte deses autores tratei de achegarme pois ao que quedaba desas mulleres, ao que cantaran, as coplas que lle foran recollidas e as súas familias. A miña idea non era contar só quen foran, que conseguiran, por que mereceron as letras galegas, sino contar quen eran estas mulleres, porque se ven de outros autores, coñecemos sempre ano de nacemento, data de morte, familia, todo a súa vida. Neste caso eran, sobre todo no caso de Eva Castiñeira ou incluso de Rosa Adolfina Casás, no caso das pandereteiras de Mens menos, eran unhas descoñecidas, pero eu cría que elas merecían, igual que calquera outro autor da mal chamada literatura culta, pois que merecían saber que nós soubéramos quen eran en realidade, porque foron mulleres e mulleres nun tempo moi complicado, que eso aínda lles dá máis valor, e así foi como conseguín armalo. E bueno, quitando tempo da familia fundamentalmente, e do traballo, e bueno, compaxinando, alargando os días, e así, basicamente, no práctico, esa foi a maneira. Como é posible misturar de unha forma xenial nun libro o ensaio, a entrevista, a reportaxe e a crónica? Foi algo que fixeches a propósito ou saíuche así? Foi algo que fixen buscado de alguna maneira, porque igual que as cantareiras teñen muiñeiras, teñen xotas, teñen maneos, eu quería que o libro non fora, digamos, un libro de arriba a baixo, o sea, no que non só estivese a miña voz contando o que eu aprendera ou o que eu soubera, eu quería que as voces de toda esa xente que colaborou comigo estuveran presentes. Por iso hai partes de ensaio, hai partes de entrevista directa, moi directa, podo mencionar
por exemplo, o caso das fillas dunha das homenaxeadas, na que é unha conversa moi coloquial que se produciu pois na súa casa cun café un día de inverno, ou no caso do outro fillo de Eva Castiñeira, no que, bueno, contestaba moi con dúas palabras, e así está recollido porque tamén é a súa maneira de ser. Entón, digamos que foi algo buscado porque eu quería transmitir, non? Compilar e transmitir, que foi o que fixeron elas. Podemos explicar que son as ninguén? As ninguén, bueno, haberá quen pense que a mellor é unha teima persoal, é verdade que é unha teima persoal, pero as ninguén é unha das persoas, son varias das persoas ás que lle dedico este libro, que aparece as ninguén. As ninguén son pois todas aquelas persoas que o seu nome, os seus apelidos non aparecen en titulares ni en medios de comunicación, pero que son fundamentais para que outras persoas poidamos ser o que somos hoxe en día. Seguramente moitos do voso entorno pensaredes nalgén, esas persoas que se levantan primeiro que ninguén pola mañá na casa, que fan o café, as persoas que fan a comida, as persoas que permiten que teñas roupa limpa cando eres máis neno, as persoas que de maior nos fan a vida un pouco máis fácil, que ao mellor deixaron de soñar ou de facer o que realmente lles apetecía nese momento para que outros puidéramos ser ou estar donde estamos hoxe en día. Digo as ninguén porque me atrevería a decir que se hai alguén invisibilizado e silenciado con todo este traballo, un 98% diría que son mulleres, e por eso digo as ninguén, as persoas que fixeron posible que hoxe seamos un pouquiño, que hoxe esteamos aquí disfrutando da presentación dun libro e de todo isto que parece tan doado, pois para as persoas que nos precederon ao mellor era un auténtico luxo. Chámolles as ninguén non porque foran ninguén, sino para darlle unha etiqueta e visibilizalas, porque se estamos aquí é porque houve un ninguén detrás que non lo permitiu, creo. Elas son as ninguén. Un dos temas que tratas no libro é que son 7 mulleres concretas. Podían ser moitas máis, ou por que non foron outras? Podían ser moitas máis, e xo tamén o falei coa promotora desta proposta na Real Academia Galega. Podían ser máis, de feito inicialmente eran 6, despois engadiuse unha das pandereteiras de Mens, o que fai que sexa este un ano totalmente diferente, non? En ningunha candidatura se lembra que se engadise un nome a maiores e pasase case desapercibido. Podían ser máis, pero precisábase persoas que tivesen algún tipo de obra compilada, que se puidese analizar. Realmente elas son a representación de todas as cantareiras de Galicia, como as houbo aquí en Verdoias e como as segue habendo e como as houbo noutras parroquias de toda Galicia, de todos os lugares. Pero precisase que alguén teña nomes e apelidos, e o feito de que todas se circunscriban a Costa da Morte tamén é un recoñecemento a este territorio e ao seu patrimonio. Por que elas? Porque foron mulleres humildes, labregas, todas, absolutamente extraordinarias, porque sin deixar de ser elas, marcaron fitos para a cultura galega. Eva Castiñeira foi a primeira pandereteira en subir a un escenario con grupo folk, como Milladoiro, algo totalmente inesperado, unha labrega de Muxía mudada a Coruña. As pandereteiras de Mens cambiaron a visión do folclore completamente, pasou a verse non como algo, como se estaba empezando a ver como algo impostado, senón como algo vivo. Foron as pandereteiras internacionais, débenlle a súa fama, por así decirlo, a Turuxo, que soubo ver nelas todo o que gardaban, e con elas, con a Turuxo, viaxaron 20 anos polo mundo. Labregas de Mens, de Malpica, que apenas, seguramente a maioría non sabía ler nin escribir. Eu non me gusta moito usar a palabra analfabetas, porque pode que foran de letra analfabeta ou de que non sabían ler ou escribir, pero sabían cantar e contar unha vida inteira en 4 versos, que eso non o sabemos facer por moita carreira que teñamos moitos de nós. E Eva Castiñeira, o que decía, unha muller de Muxía, labrega, e Rosa
José Adolfina Casas, dúas labregas, xornaleiras, sen apenas terra, fillas de solteira, nais solteiras de varios fillos, que no seu caso, sin pretendelo para nada, un día abriron a porta da súa casa a unha musicóloga suiza que viña buscando músicas por Galicia, e ali na casa da Adolfina, nunha casa que se a vedes na Vila da Igrexa en Cerceda, non é máis grande que un cabazo, unha única estancia para facer a vida, tanto para cociñar como para... tiña unha lareira, unha trepia, un pouco de lume, unha camiña. Ali gravouse un dos capítulos máis grandes do cancioneiro galego, máis de 200 coplas. Eran mulleres normais, como calquera que podemos atopar aquí nunha aldea. Por iso digo que sen renunciar ao que eran, mulleres humildes, souberon ser absolutamente extraordinarias. Por iso creo que mereceron, e máis que mereceron, estas letras galegas. Houbo quen discutiu ou quen non estuvo todo de acordo de que se dedicara a letras galegas. Ti no libro recolles argumentos que validan que lle das a volta a calquer argumento que poda haber en contra. Sí, porque houve varias voces, creo que, bueno, non teño memoria de que pasase en ningunhas letras galegas, pero houve voces que cuestionaron se isto que facían estas mulleres era literatura ou non era literatura, porque non era algo feito con vontade, eran coplas que se cantaban, que se herdaban, que se transmitían de xeración en xeración, pero non tiña unha vontade de facer un libro, de deixalo, digamos, para o futuro. Sin embargo, literatura, que é literatura? Ao longo de todo este ano reflexionamos moito. Hai unha persoa que dixo que literatura é todo aquilo que nos emocione. Líamos hoxe mesmo nunha entrevista de Manolo Rivas, que estará aquí o domingo, que a primeira literatura é o manuscrito da terra, non? É literatura, claro que é literatura oral, pero toda a nosa primeira literatura foi sempre oral antes de ser escrita. Non é poesía o que din esas mulleres, hai coplas que son auténticas novelas. Hai unha que di: eu caseime por un ano por saber que vida era, agora que pasou un ano solteira que enche medera. Cantas cousas pasaron nese ano para que esa muller non diga iso. Creo que con iso está todo contado, non lle fai falta máis páxinas ao libro, pois é literatura. Dicías que a Ilíada que foi transmitida oralmente, non? Sí, eso é o que dicían, tanto a Ilíada que foi transmitida oralmente, aínda que logo se lle atribúa a unha persona en concreto, e podemos falar tamén de Rosalía de Castro, non? O libro referencial, o que motiva que o 17 de maio sexa o Día das Letras Galegas, é un libro de Rosalía que se chama Cantares Gallegos, no que recolle precisamente coplas de a pé, coplas como as das nosas cantareiras, exactamente igual. Rosalía de Castro. Se iso non é literatura, non sei que é. Ti crees que con estas letras galegas lle quedou pagada a débeda con estas mulleres? Quedoulle pagada polo pobo, eu diría que sí, porque creo que foron as letras máis vividas nas rúas, nos bailes, polas agrupacións folclóricas. Nese sentido creo que sí. Creo que non hai ao mellor unha persoa este ano que non saiba decir que as letras galegas se lle dedicaron ás cantareiras, creo. Pero non sei se lle quedará pagada ao nivel de outros autores, digamos, porque hai esa idea de letras galegas para as cantareiras, pero quen foron esas cantareiras? Quen son as sete? Sabemos os nomes, igual que sabemos que o ano pasado foi Luisa Villalta, sabémolo, non sei se o saberemos no 2026, pero deberíamos sabelo, porque senón a débeda pois non estará saldada igualmente. Merecen que sea así. Que crees que se podía facer con este tipo de obra e que maneira se podía recompilar e divulgar? Pois, primeiramente,
hai moitísimo gardado que descoñecemos. O primeiro que deberíamos facer é preguntar nas nosas casas. Estou segura de que temos avós aínda algúns que gardan moito disto, iso sería fundamental, o máis próximo. Despois hai moito recollido, hai mesmo no cancioneiro de Doroté persoas daqui, do entorno de Dumbría, de Vimianzo, de Muxía, que marcaron fito para ela, pero que non as temos suficientemente coñecidas, e creo que cada concello debería documentar todo isto, buscar as súas cantareiras e darlle o lugar que merecen, creo. Por que crees que ao final foron 7 mulleres do entorno da Costa da Morte e non doutros puntos de Galicia? Bueno, eso tamén me contaban que a Costa da Morte, digamos, todo tarda un pouco máis en chegar. O bo e o malo, non? Entón, o feito de que tardara máis en chegar novos medios, novos tipos de música, xa as orquestas que foron eliminando eses xeitos de entretemento que había antes, as palilladas, as ruadas, que lle chaman no outro lado, as foliadas, aquí aguantouse máis. Aquí perviviron bailes, como a Ribeirana, en Malpica, perviviron xeitos de cantar que noutros lados xa se foran perdendo. Entón, eso foi, digamos, un xeito tamén de recoñecer que a Costa da Morte soubo, por sorte, noutros moitos casos non, pero neste caso sí, guardar un tesouro. E souberon guardar a xente de a pé, porque tamén diso se falaba cando o galego non estaba permitido en as institucións ou en determinado panorama público. Quen aguantou do galego, quen permitiu que o galego chegase a nós, foi a xente das casas, nas lareiras, a xente de a pé. Se hoxe temos lingua é porque esta xente, ninguén estivo falando galego, creo. É un pouco o blues da nosa terra. Ti crees que podía ter un desenvolvemento que pode internacionalizarse? Claro que pode internacionalizarse, porque o blues é a tradición dun determinado lugar. A nosa tradición, a nosa raíz é o que nos pode facer universais. Non vamos a ser universais internacionais se primeiro non sabemos que é o que temos. Con noso podemos chegar a calquera lugar, aprender o demais tamén, pero sen perder o noso. Ti crees que vai aprender a raíz do toxo aquesta alma literaria da nosa cantareiras, vai prender no subconsciente colectivo? Espero que sí. A raíz do toxo, refírese a uns versos que di que a raíz do toxo prende aunque sexa no camiño. Sí que prende, eu espero que sí. Falo xa pola miña casa, o meu neno, por exemplo, sabe que escribín algo de cantareiras, sabe polo menos só o que son as cantareiras, o que son as pandereteiras. Eu confío en que saibamos ver. Hai todo un movimento agora que nos está permitindo ver que hai xente mirando ao que facían, saltouse unha xeración ao que facían os nosos avós. Aquí en Vimianzo temos vos exemplos diso. Eu teño esperanza, espero que non me equivoque. Vas a clase de pandeireta agora? Retomo o sábado que ven, por certo. Vou a clases de pandereta en Vilela, en Carballo, porque agora vivo en Caión, pero bueno, de momento son moi mala pandereteira, peor cantareira, pero intento, e sobre todo, ainda que parece mentira, tocando, doume conta de que o que podía ser a pandeireta para esas mulleres. Moitas nin siquiera tiñan pandeireta. Hoxe calquera de nós pode ter unha pandeireta, pero estas mulleres que mereceron as letras galegas por ser pandereteiras non tiñan pandeireta. Tocaban cunha cunca, tocaban con un pocillo, tocaban con un prato, era algo de luxo. Hoxe que nos parece que o podemos mercar en calquera sitio, para elas era algo de luxo. Realmente, cando toco a pandereta, doume conta do que decía antes, da sorte que temos agora e do que significaba para elas a pandereta. Era un momento no que cantaban as alegrías e cantaban as penas tamén.
Rosa e Adolfina tuveron, por exemplo, vidas durísimas e nunca deixaron de cantar. Un dos seus netos decía que cantaban para escoitar un pouco menos a fame. Eso é tocar a pandeireta tamén. Entón, bueno, eu son moi mala pandereteira, pero intentarei non. Isto, todo este labor destas mulleres, ao mellor non tería a repercusión que tivo se non fora xente como Milladoiro, como os de Aturuxo que se implicaron en todo. Que pasaría se esta xente non as levara e non probara a que amosaran o seu traballo, o seu labor? Pois pasaría o que as pandereteiras de Mens dicían ao comezo antes de xirar de que Aturuxo empezara coa súa época máis forte con elas, pasaría que tería desaparecido todo. Aturuxo foi a ponte para que xente como as pandereteiras de Mens chegasen a nós. Milladoiro soubo ver, neste caso Rodrigo Romaní Fernández Maceira souberon ver que Eva Castiñeira tiña unha maneira de cantar que era única, absolutamente única, unha señora de agranzón, como decía ela, de Muxía, unha forma de tocar a pandeireta e algunha canción que chegou a nós sin non saber que era dela. Eu creo que hai xente que sabe ver a beleza das cousas e onde hai valor, por fortuna hai xente que sabe fixarse, digamos, nas ninguén e ver o que teñen, sin eles non teríamos hoxe o que temos, seguramente. É curioso que os seus fillos nas súas familias non lle daban importancia a esta vea artística destas mulleres. Non lle daban porque, como tamén se explica no libro, fala un dos netos de Rosa, di que houve unha xeración túnel, unha xeración na que cambiaron as formas de vida, entón todo o que viña dado, todo eso que viña de atrás era visto como, bueno, pouca cousa, non, digamos. E do outro lado, un dos fillos de Eva conta que ela cantaba todo o día, donde fora, cando fora, levaba 2 pandeiretas no bolso, estaban tan afeitos que non lle, era como correr da auga, non lle daban valor. Tivo que vir xente a veces de fora ou pasar a seguinte xeración para darse conta do valor que tiña eso. E incluso había fillos, contábanme, por exemplo, as pandeireteiras de Leilía, que non sabían que seus pais ou súas nais cantaban ou bailaban. Algunos, cando os vían na recollida, parecíalle ben, pero a outros dáballe como un pouco de vergoña. Entón, bueno, é unha pena, sí, pero forma parte da historia que vivimos, de toda esa migración do rural cara ao máis urbano, da chegada de outros modelos de ocio. Por fortuna houve unha xeración que veu e soubo mirar atrás. Das pandereteiras de Mens que incluso eran criticadas por marchar de viaxe e ir cantar por aí, non? É que o das pandeireteiras de Mens, que lle chamaban as vellas tamén, as vellas de Mens ou as velliñas de Mens, alguna non era tan bella, pasaba dos 50, ao mellor alguna moito máis, ao mellor xa pasaba incluso dos 70 longos, chamabanlle as velliñas porque sempre iban vestidas de loito. Aquí era moi común, algunhas por mortes cercanas e outros porque, bueno, xa empezaban a ser maiores e vestían de loito. As velliñas efectivamente tiñan veciños que lles decían pero onde ides con eses mozos, pero ides dar ver
Bueno, pois, boa tarde. Estamos aquí con Pablo Castiñeira nunha destas novas presentacións no Castelo de Vimianzo, parte de Vimianzo Mola. Como decíamos, e como se ve neste acrónimo, Mola é muralismo, oralidade, literatura e arte. En este caso, pois, imos falar de arte un pouco ou un moito, e de muralidade tamén un pouco ou un moito. O que presentamos nesta ocasión é este libriño que se chama Somos Hip Hop. Dixen libriño porque teño esa manía de poñer todo en iño, pero realmente é un librazo. Ademais, porque ten realidade aumentada, o sea que máis librazo aínda. É un libro que leva por nome Somos Hip Hop, producido por Bella Escola, coa colaboración, bueno, con Editorial Galaxia. Vai ser unha presentación breve, intentaremos que é dinámica, con pregunta e resposta, que así é máis dinámico. Como decía, ele é Pablo Castiñeira, un dos autores, e o ilustrador é David Brey. Está disponible, é bastante recente este libro, o sea que o podedes conseguir se vos interesa este mundo da arte urbana e do hip hop tamén. Voulle preguntar antes que nada a Pablo, pois cando digo que é un libro, producido por Bella Escola, igual moita xente xa sabe o que é Bella Escola, pero se non lo pode explicar que é Bella Escola para a xente que non o saiba. Bueno, antes de nada agradecer a Vimianzo de novo a confianza para cedernos este espazo, poder tamén proxectar todas estas iniciativas. Bella Escola somos unha agrupación de artistas urbanos de toda Galicia, que levamos máis de unha década traballando a cultura hip hop, e en concreto moitos proxectos ligados ao hip hop, que digamos que é unha parte desta cultura urbana. E como ben dicías, temos oralidade co rap, temos muralismo coa pintura, temos música tamén co rap, co DJing, co beatbox, temos danza co breakdance. Temos toda a cultura que coñecemos, pero integrada de outra forma a través desta subcultura que ven dos Estados Unidos, pero que aquí tamén, como sempre defendo, fala de outra forma, pinta de outra forma, ten a súa propia identidade, e Bella Escola está conformada por 25 personas que desenvolven ao máximo nivel profesional máis de 15 disciplinas distintas. 5 delas son as que integran a cultura hip hop. 15 disciplinas, non sei se pensábamos que daba para tanto a cultura hip hop, pero vemos que sí. E decías 10 anos, 10 anos máis ou menos, aínda que hoxe en día é verdade que a cultura urbana ou muralismo, mellor pensamos que é un fenómeno, digamos, bastante recente. Realmente xa falamos de un decenio, dunha década. Que vos levou un pouquiño a xuntarvos en un colectivo? Entendo que necesitaba unha identidade tamén e facer forza común igual ou non? Eu veño, digamos, coñecín toda esta cultura a través do breakdance, que é a miña disciplina. Levo 24 anos practicando e Bella Escola leva 15 anos. Entonces, como cando eres adolescente e te gusta algo, van contando contigo, vas coñecendo outra xente coa que conectas. En este caso, coñecemos rapazada galega, que nese momento estaban rapeando en algúns concertos, pintando e demais. E, como somos de base un colectivo que tiñamos moitas inquietudes, comezamos a integrar a toda esa xente en proxectos máis ambiciosos. E ata o día de hoxe, podemos nomear, igual que este é o primeiro libro que hai no mundo con realidade aumentada deste xénero, tamén é o primeiro libro deste xénero en galego. Estivemos 5 anos no Luar, todos os directos de todos os venres facendo murais de temáticas moi variadas. Temos pintado o Parque de Cerceda, o
Belén mítico de Valga, certos sitios e certos espazos que son coñecidos, pois nós tamén temos parte na historia de todo iso ao longo de tantos anos. Temos feito moitos proxectos pois aplicando o que para nós é algo como moi pechado a un colectivo, bueno, parece como que hai moito descoñecemento, incluso a día de hoxe intentamos democratizar esta cultura para que calquera persona poida facelo, non? E este era o espírito que había nun inicio nos anos 80, cando, pois, para moitas familias dos barrios marginais de Nova York, o hip hop era unha forma de sentirse vivos porque vivían en as pésimas condicións e pois era algo comunitario onde todas as persoas podían unirse e facer isto. Entonces a bella escola ven do old school, que ese estilo ou ese contexto primerizo que non estaba tan sesgado polo mainstream, pola parte comercial, e a que queremos resaltar sempre nos nosos proxectos. É dicir, ao final o rap ten ese sesgo que parece que sempre é machista, porque realmente a nivel comercial é o que se destaca, o que se vende e o que se move, pero tamén esta cultura é unha cultura de activismo, unha cultura de igualdade, unha cultura de oportunidades, unha cultura bueno, que brinda a posibilidade a moita xente de ter un encaixe, sobre todo, e sentirse viva e ter esa, bueno, esa oportunidade de brillar pois de outra forma, non é, sempre o digo, a nos digo nos, porque os libros se chaman Somos Hip Hop, porque non facemos hip hop, é dicir, non é algo que nos gusta, non é unha moda para nós. Se non facemos breakdance, se non nos comunicamos de certas formas, non somos nós mesmos. Por eso o título tamén deste libro. Somos unha comunidade que coñecemos este ambiente, pero que queremos abrir a calquera persoa maior, xoven, nenos, que queiran, pois, pintar, bailar, pero, bueno, pois de outra forma habitual, a oferta que solemos atopar en calquera sitio. E neste tempo de trayectoria de bella escola e así, notades que cambiou a percepción ao respecto do que é hip hop, non? Ou que é toda unha cultura, como decías, con un montón de disciplinas, pois aí falabas tamén do rap e desa vertente máis comercial, realmente a xente, bueno, ábrese a este mundo ou aínda estades loitando? Bueno, sempre digo, no, que o traballo máis glamuroso non suele ser o que afonda, o dicir que ten resultados máis valiosos, non? Entón, pois temos esa parte de que cada vez que vamos a un sitio a facer breakdance e tal, pois somos un pouquiño o decorado, non nos levan para falar de cousas serias, pero sí que estamos tamén ou para o tema dos murais, hai pois elementos que se pintan que todo o mundo entende e que lles gustan, e outros que pois que non gustan tanto, pero tamén é unha boa ferramenta para comunicar o pensamento que poden ter uns rapaces de 14 anos que aos maiores nunca nos van a gustar. Non vamos a entendelo. Entón son outros códigos que intentamos que duren máis tempo, non? Esa parte máis banal, máis primeriza, máis, digamos, originaria, que pode ter un pensamento que pode ter un neno ou un adolescente, intentar alargala e non ir rapidamente a un mundo adulto onde todo ten que ser blanco e negro, ordenado. Entón somos un pouco transgresores nese sentido, porque creemos que temos que divertirnos un pouquiño máis cando somos maiores, poder expresarnos en medo a agradar aos demais. E hoxe en día, co tema das novas tecnoloxías e demais, pois creo que é moito máis necesario este traballo analóxico, esta relación máis visceral, máis natural, independentemente, pois cada máis ou mellor non lles agrade, non? É dicir, quitarlle peso ás veces o tema de pintar, o tema de bailar, pois tens que facelo neste sitio desta forma, tens que pintar neste sitio desta forma, tens que... Entonces, bueno, damoslle ese apoio a moita, sobre todo xente nova, pois que non atopa o seu espazo. Digamos que falades eso dunha liberdade creativa, decías que moitas veces ides como complemento, por así decirlo, pero realmente as cousas das que está falando son moi serias, non? Decías que era o primeiro libro en galego deste xénero e o primeiro libro en galego, dende logo, do mundo con realidade aumentada. Que significa eso? Que podemos facer cando abrimos este libro? Pois este libro ten máis de 200 ilustracións orixinais, dispoñemos dunha app nunha web na web do libro, que podes descargar gratuitamente de balde no Play Store ou na páxina, e podes escanear, sobre todo nos capítulos que están dedicados aos tutoriais. É un reforzo visual para poder entender ou poder facer certos exercicios. Pois podes escanear unha páxina que aparece un metrónomo que te axuda a encaixar eses ritmos, podes atopar un gramófono como parte do que eran os antigos
aparellos de música, non só as mesas compactas que hoxe en día pois, se utilizan para pinchar. Hai moita información tamén, digamos, da evolución dos predecesores desta cultura para cada unha das disciplinas que aparecen representadas: o breakdance, o rap, o graffiti, o beatbox e o turtablismo, que é a parte de DJ. E, pois, eso, co móvil se poden, ver moitas creatividades que tamén son orixinais, que as fixemos nós en 360. Se poden escoitar cancións de exemplo, e todo en galego, os recursos tamén audiovisuais que escaneamos son en galego. É unha produción bastante seria e que non todo o mundo está disposto a facer. É dicir, nós sempre decimos que por sorte non vivimos do mundo editorial porque é moi complicado, por sorte non vivimos solo do mundo dos murais porque é moi complicado, entón intentamos facelo todo. Intentamos achegar a cultura urbana a través ao mundo editorial para que nos coñezan, ao mundo dos murais, ao mundo, con beatbox, por exemplo, traballamos con logopedas para a través das sons, de verbalizar, de saber tal, ou con audición e linguaxe. Co rap traballamos a normalización lingüística. Creo que todo ten transferencia e intentamos facer que todo o mundo vexa que pode desenvolver calquera destas disciplinas, coñecelas e disfrutalas. Ahora que mencionabas o da normalización lingüística, dis que achegachedes un mundo do hip hop, o mundo editorial, por así decirlo, en galego, e non sei se pode ser un camiño tamén a inversa, que este tipo de cultura, este tipo de disciplinas que practicades para moita xente, sobre todo para rapaces novos, sean un punto de achegamento ao galego. Non sei se facedes o camiño á inversa tamén, se o notades, vamos. Totalmente, é dicir, ao final non se trata dunha obrigación, dunha obriga, sabes? Non se trata de algo imposto, trátase primeiro de que atopen algo que a priori lles poida interesar. É un libro que ten 200 ilustracións, o que non queira ler, polo menos pode ver as imaxes, pero comeza abrindo o libro, disfrutando desas imaxes, despertando pois unha curiosidade por querer saber máis, e pouquinho a pouco hai suficiente información neste libro como para casi ter un máster, sin entrar en temas, digamos, de ser moi puritanos, porque entendíamos que tiñamos que facer un libro pois para o público xeral, e que aí é onde se iba a agradecer este traballo. Un libro recomendado por bibliotecas escolares de toda Galicia, e un libro que intentamos, certamente se venderon 1000 unidades, que son as que se produciron, ou algunha menos, pode quedar algún libro por aí, pero nós o que queríamos é que este libro estivera posicionado en todos os colexios e escolas de Galicia, porque é un sitio onde van a estar 10 anos, onde todas as generacións poden ter a man de balde e con libre acceso esta cultura, porque non van a ter outro libro sobre esta cultura no seu colexio. En moitas librerías eu colecciono libros, e teño libros en francés, en inglés, non sei todos esos idiomas, pero quero telo todo desta cultura, vinilos e depois muñequiños e cousas destas que salen tal. Agora cos Xogos Olímpicos, que o break xa é deporte olímpico, pois se fan máis cousas, o skate tamén é deporte olímpico, os murais xa os vemos en calqueira sitio, é dicir, estáse volvendo unha cultura de consumo de masas. De feito, a música urbana a día de hoxe é a máis vendida por encima do pop e do rock, que son cousas moi curiosas. Obviamente, pois é unha música urbana, como coñecemos, moito máis amplia, non tan underground, tan, digamos, propiamente hip hop, pero, bueno, está despegando moi forte. Nos pois temos esa inquietude de que non só despega a nivel comercial, sino pois que haya un apego máis grande e que se sirva a todo o mundo de que esta é un arma de activismo, de acción social, que hai moitas cosas bonitas que brillan e que hai moito movimento e que move a acción, é dicir, sobre todo unha ferramenta moi enérxica e que nos pode axudar pois a facer grandes logros sociais, non só divertirnos e pasalo ben. E falabas de 1000 exemplares que foron os que se tiraron. Se hoxe queremos, a parte dos colexios, as bibliotecas que poden telo, mercalo, que podemos facer? Estaban preguntando antes a porta de Galaxia que de algún Wallapop de alguén que non lle gustou e pode quedar algunha biblioteca. Se vendeu en grandes plataformas en moitas librerías de Galicia, pois Galaxia ten unha boa distribución. Temos idea de poder sacar unha segunda edición, ao mellor xa non en tapa dura e nestas condicións, pero intentaremos incluso facer en algún momento que nos lo permitan tamén abrir o ebook gratuito para que todo o mundo poida chegar a ter.
pero, bueno, a día de hoxe non sei, igual en algunha libraría pode quedar, non sei se Galaxia terá algún libro en stock, pero, bueno, nos agrada, é dicir, obviamente sabíamos que non vai a ser un bestseller porque non é un libro feito para o gusto da maioría, pero sí que o recomendamos porque, bueno, pois abre moitos ollos e hai moitas referencias moi interesantes, hai moitas curiosidades de como chega tamén a nivel histórico o hip hop a España, as grandes cidades e despois a Galicia, e hai unhas, bueno, se nomean aí algúns grupos e algúns personaxes, incluso a entrevista do Muelle polo famoso Galloso no lugar, hai moitas referencias curiosas históricas que tamén están neste libro, e, bueno, pues, sendo tantos e traballando durante tanto tempo xuntos en moitos proxectos, creíamos que era casi unha obriga, unha responsabilidade de plasmar todo este coñecemento en algo físico, porque, bueno, o mellor o día de mañá pues deixamos de facer eventos e nos dedicamos a outra cousa, pero polo menos queda aí toda esta información. Perfecto. Eles, a Bella Escola, ten, bueno, presenza neste programa a través deste libro, pero tamén a través de unha desas disciplinas 15 que mencionabas, que é o muralismo. Están facendo 2 murais aquí en Vimianzo. Non sei se nos podes contar un pouquiño que é o que estades a facer. Sí, aquí temos proxectados 4 murais, 2 fachadas grandes e 2 murais máis pequeniños. Estes 2 murais pequenos hoxe se van a quedar rematados e estes formatos pequenos, pois obviamente sempre abrimos a colaboración. Entonces, bueno, xa veo a rapazada a botarnos un cable durante todo o día. Un destes murales está elaborado por Raquel Caballo, de Carballo, e outro por David Brey, que é o ilustrador, que non está aquí porque está rematando de traballar, non somos así. E, pois, o de Raquel versa sobre o 75 cabo dano de Castelao, pois que fan 75 anos do falecemento, e outro mural o estamos elaborando nos antigos vestiarios do campo de fútbol, e tamén está na mesma línea a nivel, pois eso, é unha ofrenda literaria e vai nesa línea. Nos quedarían despois un dedicado a Manolo Rivas, cando nos lo permita o tempo, porque ao final eses traballos en fachada pois nos levan máis dunha semana e temos que dispoñer desa oportunidade, que ás veces en Galicia é moi limitado o verán. E faremos outro sobre a feira de Baio ali en Bamiro, que xa pois é un pouco plasmar esas antiguas esos antiguos mercados que había aquí. Ao final intentamos tamén, bueno, facer ese reforzo patrimonial a través da pintura, tamén facer colaborar a xente da vila que teña o maior valor posible. Nos non somos artistas de ir a facer o noso rollo, porque sí, gustanos pois, ter achegas, facer partícipes aos demais e sobre todo promulgar pois, que collan afección polo pincel, pola música, por todo isto, e que sexan as novas xeracións que vayan aportando novos proxectos dos que nos podemos retroalimentar, porque certo é que levamos 15 anos en Galicia, facemos proxectos a nivel nacional, tamén estamos levando proxectos a Costa Rica e outros espazos fora de España, pero nos faltan referentes cara arriba onde mirar. Facemos moitas cousas, moitos proxectos, pero nos encantaría ter moitísima competencia nisto, porque sería unha boa forma de retroalimentarse e de crecer máis rápido, non? Entonces sempre intentamos que polo menos os que veñen detrás, pois darlle esas ferramentas para que poidan desenvolver proxectos, leválos adiante, e moitas dos rapaces e de rapazas pois chegar a vivir disto. E vamos rematando xa, que creo que imos un poquinho fora de tempo, pero decías que faltaba como para arriba, para que miretes con referentes, e por abaixo notades que entra xente nova que se achega a isto. Sí, supoño que sí. Sí, a ver, eu sempre decía, en 15 anos que levamos nós pasamos de non ter certames de arte público a este nivel de muralismo, a día de hoxe, pois Vimianzo leva xa varios anos implementando murais, ese museo aberto para todo o mundo na rúa, pero temos Vigo Cidade de Cor, temos as Pontes en Pezas, derrubando muros con pincéis en Carballo, temos Desordes Creativas, que xa é un clásico, hai o certame de Burela, que ten todo o espigón xa pintado, xa non poden seguir porque se lles acabou o espigón. As de Canido, que tamén levan moitísimo tempo. Pois podría estar dicindo certames en Galiza de arte mural
que eso era impensable antes. Que nos vamos a pasar do límite, que vai a ser xa algo normal ver murais e quizáis pois teñamos que volver atrás. Pode ser, pero bueno, todavía hai moito feísmo e temos moita parede que tapar. Moitas veces con esa excusa nos dan un poquinho de cancha de, bueno, pois pinta aí que eso está fatal. Pois se é por feísmo, seguro que sí que vos quedan paredes por Galicia adiante. Non sei se alguén quere facer algunha preguntiña, se, bueno, alguén que teña algunha curiosidade. Eu teño unha, por si acaso, mentres alguén quere ir pensando, senón, pero decías antes que a cultura hip hop é un xeito de vida, casi. Creo que dixaches exactamente iso. Que xeito de vida é? Que valores ten? Digo, porque se hai algunha xente nova aí por aquí que queira o mellor, ou nova ou non, sin non ser nova, non fai falta ser novo, pero que supón para vos que é? Pois mira, vou ao clásico, o lema do hip hop, Unity, Peace, Love and Having Fun, que pois unidade, paz, amor e pasalo ben, non? Entonces ven un pouquiño pois dun entorno pois en Harlem, en Brooklyn, en Queens, no Bronx, en todo extrarradio da cidade máis próspera do mundo, que era Nova York, nos anos 70, pois orde pois que hai moito inmigrante, moitos nenos que se consumían drogas con 9 anos, con 10, 12, 15, e foron todos eles os que idearon toda esta cultura para manterse con propósito, non? Por poñer un exemplo, ainda que non sexa moi popular dicilo, os grafiteiros escribían o seu nome primeiro nas rúas e logo non pasaba nada porque eran as rúas do Bronx, así tampouco lle molestaba a ninguén, era o que había bidóns ardendo, incendios, morría xente por todo, pero non chegaba ali nada bo. Pero cando comenzaron a pintar os metros, que logo sí chegaban desde o Bronx a Gran Manzana, empezaron a molestar, e aí a hipocresía de ter un extrarradio de xente que está morrendo todos os días por precariedade ao lado da cidade máis próspera do mundo, e chegar a molestar hasta ser un tema moi serio cando os vagóns chegaban pintados con nomes de personas que pintaban o seu nome para recordarse a sí mesmo todos os días que existía, cando pasaba por ali volvía a ler o seu nome, para que o respetaran outros que ao final asumes un risco, non? Entón, quero dicir con todo isto que, ainda que no mundo adulto temos unhas normas e cando se transgreden non gusta, hai outras cousas das que nos temos que preocupar. A día de hoxe sabemos perfectamente o que está pasando en moitos países e só nos molesta cando nos toca no bolsillo, cando nos toca... e mentres tanto está ben visto dicir que estamos en contra e todo eso, que non costa nada, non? Pero, bueno, creo que é unha cultura que nos pode enseñar moito e que creo que non nos temos que fijar en no que nos transmite, sobre todo a nivel comercial, as empresas que explotan todo isto, pois simplemente porque lles producen cartos. É dicir, para que vos fagáis unha idea, había as primeiras bandas de música estaban, bueno, primeiro de onde xorde o hip hop e do DJ non existía o rap, non existía o break, o graffiti iba pola súa, tiña outro desarrollo distinto, e eses DJs empezaron a integrar raperos simplemente para facer pequenas rimas e animar as festas na rúa. O que pasa é que esas rimas iban competindo cos barrios do lado, facendo as máis complexas e se iban facendo pois propia poesía a nivel competitivo entre barrios para ser mellores creativamente. Neses barrios entendámonos, había cuchilladas, había peleas, había asesinatos, e encontraron unha forma de medirse e de ir minimizando esa violencia porque entenderon que todos eles eran iguais nunha situación precaria, non? Entonces pois foron integrando o rap. E cando empezaron a brillar os do rap, as grandes industrias musicais contrataron os rapeiros e quitaron os DJs e fixeron de ouro literalmente a moitos raperos, poñéndolles os produtores que xa viñan da música funk e do soul e do blues a facerlle as bases instrumentais como eles querían. Entonces non son só unha población pobre, sino son unha población empobrecida. E isto hai que telo en conta. E por que digo? Porque despois cando empezan a brillar na Golden Era, que é a música que conhecíamos dos 90 deses grupos pois que sonaron tanto en todos os sitios, na MTV e demais, que presumían de coches, de mulleres, de ouro, de todo que non tiñan anteriormente. É dicir, todo ten
non está xustificado, pero todo ten un porqué, e os porqués ás veces non nos interesan, só pois criticamos o primeiro que vemos. Entonces sempre pido que se tedes curiosidade por saber como funciona este mundo, pois que abrades este libro ou que miredes documentais, porque se están facendo grandes actos por todo o mundo a través de programas e de ONGs principalmente ou asociacións, bueno, pequenas entidades que non facendo algo moi glamuroso ou moi comercial ou moi consumido, sí que están aportando o seu gran area a todo isto. Eu digo en defensa porque sempre ao final, cando vamos a un sitio e vamos a pintar un mural, esperan o típico de rastas, é dicir, hai un sesgo brutal e xogamos tamén con eso. Entonces, pois non lo tomamos de forma graciosa e aproveitamos a noso favor, pero que non só estamos para facer unha exhibición, non só estamos para pintar un mural bonito e non só estamos para que se nos use cando tempo de ocio, como digo eu, non? Entonces, quería comentarlo simplemente. Pois queda esa reivindicación feita, esa declaración de intencións. Antes falábamos de que o castelo era un espazo de resistencia, os libros tamén non son, a cultura hip hop tamén non é, e se non tendes así ningunha curiosidade, pois deixámoslo aquí, convidamos a visitar eses murais que xa están feitos e a agardar polos dous que veñan, se vos parece. Así que un aplauso para Pablo. Gracias.
presentación de Indolente, o libro de Alberto Mancebo. A verdade é que me pon moi nerviosa ter que facer esta presentación. Normal. De feito, houbera unha vez que me... Aí está. Queda chantado. Houbera unha vez que me pedira presentalo noutro lado, noutro momento. Había unha idea... Pero iso foi unha urgencia, Eu dixen que non, pero claro, se mo piden aquí no Consello de Vimianzo, pois non podo dicir que non, evidentemente. Ao mellor é aquí alguén que non coñeza a Alberto Mancebo, pero estamos bastante entre veciños e entre familiares. Alberto é coñecido sobre todo por ser xornalista na Televisión de Galicia. Ademais, fui correspondente en Portugal e fixo moitas viaxes para TVG cubrindo moitos eventos importantes. Agora doulle por escribir aquí a meu irmán. Estamos presentando Indolente, que é a súa segunda obra. Para quen non o saiba, o primeiro libro era O que me quedaba por dicirche. E Indolente fui, non vamos dicir que foi unha sorpresa, que queda feísima esa palabra, pero foi unha alegría cando lle deron o premio Manuel Lueiro Rei de novela curta no 2023, que fixo que o libro se puidera publicar en Xerais no 2024. Foi un día bonito. Entón, hoxe estamos aquí para presentar o libro. En Vimianzo xa se presentara, xa hai xente que creo que está repetindo, ademais. Indolente é como unha especie de distopía que se ambienta no ano... Creo que estamos máis nerviosos os dous. No, teño frío. Se me dices tú non é por nervios. Non sabía que iba a facer tanto frío. Eu estou nerviosa, pero bueno, aquí estamos. Pois é unha especie de distopía, é un mundo que está como ao borde do caos por unha tormenta xeomagnética, ambiéntase xusto nun momento no que vai pasar unha segunda tormenta xeomagnética. Nora é a protagonista. Tampouco queremos pois contar moito da trama, porque esperemos que o compredes se non o lestes, que tamén é importante. Bueno, créase unha atmosfera que aos familiares nos ten moi preocupados, porque Alberto escribe moitas cousas que che angustian, sabes? É un tema a tratar, o que pasan, porque hai un apagón e ao final pasa un apagón. É verdade, sí, o día que foi o apagón nacional, pois acordámonos tamén de Indolente. Alberto, cando presenta os libros, ao final ele engancha falando, xa case fai a presentación el só, sen que a persoa que ven presentar o libro faga preguntas, porque obviamente... Pero que me estás chamando lareteiro, en plan pesado? Estou chamando chapas. No, que va, pero evidentemente, pois unha persoa que ten dotes comunicativas, pois ao final engancha falando. Entón, eu preparei unhas preguntas... Vouche responder en plan rápido. Non quero que tal. Eu digo que eu preparei unhas preguntas, pero tamén me gustaría invitarvos a vos a que fagades preguntas tamén, sobre todo os que leste o libro, porque seguro que tedes dúbidas, que tedes curiosidades de saber por que fixo, porque quiso contalo desta forma, porque creou o personaxe desta outra. A ver, por onde empezo? Estou pensando. Evidentemente é un tema moi actual, porque temos o cambio climático moi presente, fálase constantemente del. A obra eu creo que tamén fala moito do egoísmo, non? Desa acción individual, da necesidade un pouco do cooperativismo para sair adiante nunha crise. Bueno, hai varios temas que son o trasfondo da novela. Entón, eu deixoche preguntas. Evidentemente, para min, o argumento principal do libro é, ou polo menos o que a todos nos queda, o pouso que nos queda a todos, é o cambio climático. Van pasar cousas aquí e vai haber problemas, porque
quixeches falar do cambio climático, que foi o que che levou a iso? É un tema que a ti che preocupa dunha maneira especial? Que che levou a falar disto? Bueno, antes teño que aproveitar, primeiro, unha vez máis, dicirvos a todos que moitas gracias por pasar estas horas da tarde dun venres, vir hasta aquí ao Mola. Ademais, Mola! Claro, é que agradecerlle primeiro ao Consello de Vimianzo que teña o tempo, os recursos e as ideas de dedicarlle un espacio tan grande durante días á cultura, que ás veces é complicado, pois que a xente responda, e mirade a isto non é habitual. Polo noso traballo nos visitamos un montón de iniciativas deste tipo por moitas vilas, e a resposta non suele ser esta. Por eso que esa é un éxito, só que durante toda a tarde todo o que estaba programado que tuvera xente, non? Sobre todo nunha vila que somos pequenos. Isto, para unha vila pequena, isto é un éxito. Pequenos de número, pero grandes de corazón. Sí, pero quero incidir niso, que somos pequenos, pero que facemos cousas grandes. Isto é gracias a quen pode organizalo, non? Neste caso, especialmente, darlle gracias tanto a Conselleira de Cultura como, bueno, a Nieves e a vos por vir, escuitar, falar a min, a falar dun libro que levo todo o ano facendo a xira de Indolente, sigo sin entender moi ben o de que a xente, que lle dedique unha hora para escuitarme falar sobre o que escribo, que neste caso foi un exercicio de escritura. Ti preguntas agora se me preocupa especialmente o cambio climático, e a quen non, o seu ritmo e a súa maneira. A min preocúpame moito porque os signos do cambio climático son evidentes, este verán só volvemos comprobar, evidentemente. Xa que estou no Mola, pois quero falar da importancia da literatura e de ter libros na casa. No momento en que ti tes libros na casa, ábrense ventanas que o mellor non se chabran na televisión, que está en todas as casas, ou que incluso na túa familia. A min os meus pais compráronme no ano, tiña que ser no ano 92 ou 94, un dos primeiros libros que falaba sobre ecoloxía e sobre cambio climático. Entón, para min, eso xa me quedou a min na cabeza, para que vexades o importante que é que os nenos teñan acceso a libros. A parte de todo eso, por supuesto, como gran usuario que fun da biblioteca de Vimianzo, número 5, socio número 5, carné número 5. Carlitos da Carnicería foi o primeiro en chegar, é o número 1. Entonces, os libros que titas na casa son os que, se te interesa a lectura, son os que che van marcando. Falando isto de interesar a lectura, tamén facelo Mola xusto estes días, cando a María Pombo dixo que non lle gustaba ler e que a ninguén lle gustaba ler. Que máis dixo? É que non me acordo. Como fora? O que dixo? Non nos coitastes? Non pasa nada se non che gusta. Que non pasa nada se non che gusta ler. É que efectivamente non pasa absolutamente nada se non che gusta ler. O interesante é que pasa se che gusta ler. Flipado, quedei con isto, pero bueno, sobre todo o de promocionar e o de fachendear da burramia, non? Da incultura. Estar como unha compañeira nosa do canal que lle gusta moito dicir que non sabe de nada. Eu digo como se fose unha cousa boa. A min fascíname eso da promoción da burramia. Non hai que ir por ali pola vida sendo un pedante, non? Dicindo que tes 7 carreiras e que fales desas 7 idiomas, pero, home, publicitar que non sabes, que non tes un mínimo de cultura xeral, a mí xa me parece espeluznante. Bueno, despois desta cuña publicitaria, o cambio climático no libro está moi metido, está moi engarzado, porque é unha cosa que me preocupa, pero é unha cosa que nos debería preocupar. Eu nas presentacións, cando me preguntan por isto, sempre leo a cita coa que abre, que é de Greta Thunberg, que hai quen pensará que é unha nena que está tola. Eu penso que dentro de 30 ou 40 anos que xa non é unha nena, que lle deberemos moito, non? No foro de Davos hai 7 anos ela dixo: non quero que teñas esperanza, quero que entres en pánico. Se vos ledes, se vos poñedes en calquer buscador de internet cales son as previsións para 2050, é que xa cumplimos algunhas delas, sobre todo no caso da temperatura do mar no Mediterráneo. Dá medo como medio grau máis no Mediterráneo fai que proliferen as medusas, e as medusas fan que de repente certos tipos de peixes non podan vivir, e isto é unha cadea que non acaba, como dos incendios. Hoxe mesmo falábamos no xantar das abelliñas, non?
O sea, nos incendios de Ourense morreron unha chea de abellas, os apicultores quedaron sin varisas prácticamente, agora as abellas que quedaron vivas non van ter onde buscar as flores para polinizar, e se non hai polinización, esas zonas queimadas como volven á vida. Pero nos dá igual, pa diante. Se isto de verdade fora unha cousa que preocupase políticamente, pensando non deste xeito curtoplacista que se pensa solo nos 4 anos que ven as siguientes eleccións, e se pensase de cara que como van vivir os fillos que estás parindo agora, como van vivir dentro de 50 anos, pois ao mellor teñamos unhas políticas un poquinho máis axeitadas a non salvar o planeta, que o planeta sudamos ya, salvarnos nós. Isto de hai que salvar el planeta. O planeta fai así, e líbrase de nós e sigue para diante, temos que salvar nós. Entonces, neste libro, como moitas outras cousas que me preocupan, vanse moldeando a través da narración que eu quería que enganchase, que é a historia que conta, que ao final é unha como un pouco de excusa, non? Para contar algo máis grande. E no caso de Indolente queda claro, unha vez o leas, pois dicir, pois sí, efectivamente Alberto sí que deixa cousas de sí mismo nos libros, por moito que diga que os seus libros non teñen nada que ver coa súa vida. Home, é imposible, supoño que é imposible escribir sen que quede pegada de ti e das túas preocupacións, non? Sí, na parte máis personal sí que nunca, o sea, case... Ahora sí, o libro que estou escribindo agora sí que é autoficción. Son eu contando cousas miñas de unha maneira ficcionada, non? Unha historia que me pasa e vou contando cousas miñas. É por eso, mira, este libro tardei 3 meses en escribilo, en revisalo e todo. O libro que máis tempo me levou a escribilo levoume 4 meses. Isto ten truco, traballo de fin de semana. Vale, de lunes a viernes eu teño tempo a jodelo. Bien. Ahora, como teño que falar de mí mismo, neste libro que estou escribindo agora, levo 7 meses e 15 páginas. Sí. E non sei cando vou acabar, porque agora vou me poñer a traducir que falei con Pabliño que imos traducir, non está Pabliño. Vou traducir ao español para poder vendelo en Amazon e forrarnos, Pablo máis. Clarísimo, Os procesos creativos, bueno, a ver, ao mellor hai xente aquí que non sabe que Alberto ten escritos varios libros xa, non todos están publicados. Os procesos creativos son diferentes en cada unha das novelas? O proceso creativo que é o de desde que nace a idea de que libro teño que facer hasta que chega hasta aquí, en todos foi totalmente diferente porque empecé a escribir por razóns diferentes. Este, por exemplo, foi un ejercicio de escritura. Este é o terceiro libro que escribín, e os outros dous, as persoas que o leran, dixérame todos, bueno, engancharme enganchou moito o lino, porque, bueno, estaba ben escrito, ou interesábame por isto, dixérame moitas cousas. Entón, dixen, sí, pois entón vou intentar facer un libro que enganche. E foi tan fácil como coller informarme, tamén coller un manual de como escribir guións de Netflix, pois aprender un pouco cal é a estrutura, non? De que é un guión de ficción que poda enganchar. Acaba de chegar un dos nosos primos da Argentina. Hola, é o noso primo da Argentina, que levamos anos sin velo. Facendo apuntes dese libro no que me conta un pouco como escribir un guión que enganche, pois naciu Indolente porque realmente é como unha fórmula, non? Ti despois pos un pouco de ti, un pouco da túa alma, pero a ficción ten ao final ten como diferentes fórmulas, pode ser CBAD, DABC, diferentes maneiras. Para Indolente escollín unha. O resto de libros tamén naceron como traballos de intentar... Sí, porque eu non sabía... A min non me ensinou ninguén a escribir unha novela. Eu non sabía que podía montar unha novela e que fose coherente. A primeira escribino, resulta que se podía ler, ok, perfecto, publicaronme, wow, e seguín escribindo, pero fui así.
Unha das preguntas que teño preparadas xa non ten sentido porque chía preguntar como xorde a idea de irte a unha ficción futurista. Deixamos claro que o de futurista pois hai que apartalo porque consideramos a que é como un presente de alguma maneira. É que eu non considero este libro ciencia ficción, claro. Isto pode pasar, e de feito aquí houve un traballo de documentación con meteorólogos, con físicos, falei con psiquiatras, con psicólogos, con matronas. Aí hai un traballo, claro, de documentación que aí sale un pouco a parte xornalística, supoño. Era o que che ia preguntar, que ten da túa faceta xornalística, que ten este libro, que hai detrás del? Bueno, por cousas da vida non teño moito trato con escritores ou novelistas, pero cos que falei resulta que resulta super complicada a parte de documentación. E a min, claro, sáleme sola porque o meu traballo é todos os días documentarme. Entonces esa parte de saber como informarme, de saber a que fontes acudir, de organizar a información toda, esa a mí resulta hasta, podes decir, atractiva, non? Entonces todo o que eu fago antes, previo a un libro, dependendo do que necesite, pois hai entrevistas, lectura de outros libros, facer moitas preguntas a expertos, moitas, por non querer meter a pata, porque pode ser de ciencia ficción, pero pode ser un futuro, quero dicir, pero ten que ter unha base científica sólida. Podería non tela. Poderías decidir que fose ficción absolutamente. Eu entendo que tamén aí hai un pouso un defecto da profesión. A cuarta novela, que se chama Kaolin, porque será Kaolin, é unha novela que vira de total ciencia ficción alrededor da mina de Kaolin de Castrelo. Eso solo me informei un pouco con físicos teóricos, porque hai moita parte de física cuántica da que eu non tiña nin idea. Ahora non son un experto, pero algo sei, despois de ler moito, de facer moitas entrevistas. Eso é pura ciencia ficción. Isto non, porque isto pode pasar. De feito pasou, bueno, o evento da tormenta xeomagnética explico no libro nunha pasaxe pequeniña que pasou a finales do século XIX, o chamado evento Carrington, que foi que o Sol soltou un montón de partículas que a nosa magnetosfera, que é a que nos protexe, non foi capaz de paralas, frío por completo o débil sistema eléctrico de telégrafos que había no planeta naquel momento. Se eso agora pasa, pois quedamos na Idade Media outra vez. Entraronche ganas de... Sei que acabas de dicir que non definirías isto como ciencia ficción, pero entraronche ganas de seguir con este xénero ou realmente todo o que escribes son xéneros diferentes? Quen me conoce un pouco sabe que me aburro pronto. Entonces, moita xente me pregunta se hai segunda parte, pero que non me interesa en absoluto. Xa explorei eso, xa contei a historia que quería contar, fixe no mellor que puden, eu quedei contento co resultado. Ganou un premio. Quero dicir que isto foi, ademais, o de ganar o premio tedes tamén que entender unha cousa que para mí foi importante no sentido en que me sentía un pouco impostor. Porque a mí metíoseme na cabeza que Xerais, que a mí me publicaba a novela, sí, era unha teima que tiñas, porque publicanme porque presento o telexornal agora mismo, pero non me tiña moito sentido que a editorial máis grande do país que me publicase, non entendía moito. Despois, cando saquei esta novela, che dan un premio, sigues con un pouco dese sentimento de impostor, de que realmente estás ocupando un espacio que non che pertenece, pero foi importante para min para animarme despois a escribir outras cousas, e de feito escribín outras dos novelas históricas, en meterme en líos de épocas históricas das que non teño nin idea, e sacalas adiante, e foi moi satisfactorio. Creo que se non ganase o premio, non me dasen ese empurrón, non faría esas outras dúas novelas que son das miñas favoritas, das que escribín. Entón, dirías que o xénero que máis che gusta escribir é o histórico? Non, en absoluto. Contei antes que a protagonista da obra é Nora, é unha muller que ademais ten que hai un suceso é que claro, é moi complexo porque eu non quero spoilear, non quero contarvos cousas que pra xente que... Pero aquí todos saleron o libro, Non, ves, hai xente que non, entón é como, eu non quero spoilear o libro 7 veces. Pero a protagonista chamase Nora, ten que facer unha viaxe volvendo á súa casa en plena
en pleno apagón. De Muxía hasta Santiago. De Muxía hasta Santiago, encontrase con uns especímenes polo camiño, pero ademais ela ten como un suceso traumático na súa vida, que é, sufre violencia obstétrica. Entón, quería preguntarche tamén o difícil que debe ser construir un personaxe do que estás tan alonxado ao final, porque non ten nada que ver contigo. Falas de que a trama, todo o tema científico, pois obviamente fixas este un exercicio de investigación, falando con expertos, como construes un personaxe que é tan diferente a ti? Na primeira novela narraba unha violación a unha rapaza, e obviamente é un tema super delicado no que, como sempre digo, non quería ser un home falando de cousas de mulleres, pero para a trama era necesario, eu quería falar dese tema, denuncialo e poñelo sobre a mesa. Entonces estou aterido de frío, estou quedando no pajarito. Entonces quería falar dese tema, pero isto ten que ter como unha supervisión da xente que sabe. Neste caso falei con matronas, falei con Alba da Furoca, que é a matrona, contoume ela como iba todo o proceso, e ela e outra matrona revisaron o... Moitas gracias. Agradezo. Revisaron o texto. Con isto, cun montón de cousas que pasan na novela, tanto na primeira como na segunda, é fundamental, se ti tes unha protagonista muller que lle pasan cousas de mulleres, tan simple como preguntarlle a mulleres, ao 50% da población que tes ao lado. Entonces, eso é fundamental. Pero realmente, bueno, polo menos a min pasoume que tampouco, o sea, que me vi moi ben representada sendo ti un home, por eso tamén pregunto. Sí, eso nunca me dixeras. Home, porque estamos aquí, joder, moi bien, contándonos intimidades, por eso digo que a construción do personaxe ten moito traballo detrás. A ver, vivo entre mulleres, como todo home, quero dicir, trato con elas, e escuitarvos un pouco e tamén estar un pouco atento que é o que vos preocupa, como poder reaccionar dentro do lóxico. Pero de todas formas, se tes vos amigos que che leen e lles preguntas ti sinteste representada e algunha burrada que poña, eso é fundamental. Senón, acabas eso, sendo un home escribindo cousas de mulleres que non tenen idea. Que hai moitos, ademais. Hai outros personaxes que son tremendos. Tes unha capacidade para conseguir que os personaxes, a min persoalmente creo que compartido con moita xente, que nos caian mal, brutal. Como se construe un personaxe? Vou facer unha observación. Alberto lé moitísimo, ve moitísimas series e películas, tamén eso é unha formación detrás de todo eso, pero como elaboras un personaxe e consigues que nos caian tan mal? Pois eu creo que é unha lotería. Debe de ser que a xente que me cae mal, lle cae mal a maioría da xente. Quero dicir, eu que construo son personaxes que odie. Normalmente penso en alguén en concreto, eso axuda. Sí. Ou defectos en concreto da xente, e eso axuda a construir os personaxes. E despois, claro, cando se ti lees moito bueno, lees ou ves series, consumes ficción, que é o que digo sempre, que é o que me gusta, consumir ficción. Claro, dai sacas moitas ideas tamén. Non copias, porque non é exactamente copiar, pero sí que te inspiras. Entón é relativamente fácil. Cando empezaches a escribir Indolente, sabías que ías acabar tendo unhas... Ao final, a reflexión que nos queda do libro ten moito de cavilar sobre a solidariedade, sobre a supervivencia individual, meterte na pel dos personaxes. Sabías que ia acabar sendo un dos temas que máis pesaran? A novela é unha novela de supervivencia, é unha novela na que deixo a idea de que farías ti nunha situación de urgencia máxima se te encontras co teu peor enemigo. E xuntos sabedes que sobrevivides, pero non o podes ver diante. Entón, eso é o que eu quero que o lector se faja esa pregunta. Se me encontro con esta persona que non la puedo ver diante, que as ganabas e a vexo, pero xuntos podemos sobrevivir, que faríamos? Pode cho odio ou pode cha cooperación? E aquí neste libro, bueno, pois vemos como Nora pois desenvolve esa situación. Agora que xa o libro leva moito tempo á venda, que xa fixeches moitas presentacións, cal é
o que máis se di a xente. A xente dalle a razón a Nora, a xente, é dicir, ceden a cooperación ou pode odio. Porque ao final ti meteste no papel dela e dis este libro pola temática puxeron de lectura en moitos institutos. Entón, fixe moitas presentacións con rapaces así como entre 12 e 17 anos. E guau, son lectores implacables, críticos a dolor. Eu saía feito polvo cada vez que iba a un instituto, destrozábanme, porque me buscaban hasta a mínima inconsistencia na historia, no argumento, nos razonamientos, absolutamente todo. Eso foi o que saquei da promoción de Indolente, que por certo probablemente acabe hoxe. Que os lectores máis difíciles son os novos, a xente nova. Por outro lado, saquei tamén en limpo que todos estamos de acordo en que ningún personaxe é preferido, o sea, que son todos odiosos, todos, é moi difícil. Sí, incluso as protagonistas, é dicir, non sei se estades de acordo os que o lestes, que son personaxes os que se lle colle como manía, non? Sí, porque todos ao final... E a túa tía. Sí, todos ao final, como se di, como cal expresión esa? Sí, bueno, queren salvar o seu cu, importalle cero o que teñen a súa volta. Que tamén é un tema moi de actualidade, non? O individualismo, no que vivimos, a falta de empatía brutal. A falta de empatía a min tenme totalmente obsesionado. É o meu imperio romano. Estou totalmente obsesionado en como a xente se empeña en ser simplemente mala, insolidaria, reclamando territorios que non lle pertenecen. Non estou só falando do que está facendo Israel, en xeral o tema da inmigración é reclamar territorios que a ti como humano non che pertenecen. Entón, esos son os temas que a mí me preocupan moito. Aí pese perfectamente, porque o personaje do desgraciado do médico vese perfectamente a que partido vota. Está clarísimo. Clarísimo, vamos. Non sei se alguén quere facer algunha pregunta así sobre argumentos, sobre as cousas concretas así de Indolente, ou os que non o leron algunha pregunta. Se non, sigo aquí, porque ademais temos que falar dun tema que igual leva un cachiño máis tamén, non? Sí. O tema final. Quería facerche a juarrada de que intentes definirme o libro con 3 adxectivos para animar tamén a xente a comprar. Sabes que pasa? Como escribín eu penso do libro unha cousa. E que pensa o resto? Claro, eu non sei o que pensa o resto, porque eu escribino con unha intención bastante clara, é que sería terrible escritor se non soupese perfectamente definir o libro. O que pasa que teño medo de que resulte incluso un pouco pedante. Claro, para min é un libro sentido, aínda que non o pareza, que é trepidante, e despois é, bueno, un libro reivindicativo. Pero mira, bueno, sabes definilo. Trouxaste las pensadas. É que xa me avisaste que me ibas preguntar. Non tal, mentira, de verdade. Non avisei. Ibache facer outra, pero vou na deixar porque sei que me vas a odiar. Futuro de Alberto Mancebo, escritor. Que hai primeiro dilles cantos libros hai escritos, cal é o seguinte paso? Estou escribindo a sétima novela. Eu vou máis rápido escribindo que ao ritmo das editoriais, vale? Eu quedei moi preocupado, xa vos lo dixen a primeira vez que vim presentar bueno, Indolente, mas creo que da outra tamén o dixera. Quedou no medio, entre a primeira e esta, un libro que está centrado en Vimianzo, nunha parroquia ficticia de aquí. E estaba super preocupado porque quedara no medio, é unha novela que escribín hai 4 anos, pero para min é moi importante porque, aínda que vai parecer super ñoño, o que vou dicir, sí que está dedicado aos veciños do meu pueblo, da miña vila. Estaba super preocupado esta semana, eu apretei os tornillos aí os señores xerais e díxenlle: eu non vou ao Mola hasta que me digas cando vai salir os 3 nomes da Sartegua, que é esa novela. E bueno, por fin podo dicir que sale o ano que ven. Exclusiva! Sí, por fin, porque me fai moita ilusión. Sai unha novela de verdad que me facía ilusión sacar,
E esa é a favorita da xente que me liu as novelas todas, é a favorita. Ten unhas características moi claras para que a xente do pueblo lle guste, que son referencias á nosa vida, referencias ao rural,